a todos y a todas. Realmente pensaba que iba a ser Agustín Bamonte o que defender esta iniciativa, porque recórdame bastante las que nos presenta contigo la Comisión de Educación. Iniciativas que en cierto modo son a veces simple lógica lo que deberá hacer ya la Xunta de Galicia a través de la Consellería de Educación y Cultura de por sí, sin necesidad de que nos tivésemos que recordarle cuáles son las sus obligas. Y además son curiosos casos a veces de vampirización y apropiación, ya que la Real Academia Galega, por ejemplo, pues ya ha decidido dedicarse a relanzar, a trabajar para su a figura de Eduardo Blanco Amor desde un punto de vista de internacionalización, ¿no?, de su figura, o en Ourense, por ejemplo, se ha decidido nomear o año 2014 como Año Blanco Amor. Pero si además hay que hacer algo, y ese que hacer público de la Consejería de Educación y Cultura se deberá hablar, pues sería, por ejemplo, en ayudar a que o premio de novela Blanco Amor, que organizan 52 concellos desde 1981, pues no esté a siempre, no fío arame, pendiente de si hay unos recursos para evitar a su suspensión. Pues usted falou, señor Santelice, falou de prestigio. O prestigio xa o ten, porque leva o nome de Blanco Amor. O que necesita son recursos. Tamén sería de agardar nesta iniciativa máis fundura, nunha exposición de motivos que nos afasta moito do que pode figurar a divulgación digital, por exemplo, de Wikipedia. Por iso quedan fora da argumentación escrita da iniciativa aspectos como a súa ideoloxía de esquerdas, palabras que vostede evitou mencionar, lóxicamente, e a súa firme defensa dos direitos das persoas de condición homosexual. Eduardo Blanco Amor foi un autor de pensamento fondamente heterodoxo. Non era un intelectual orgánico, no senso que lle daría Gramsci. Era un axitador e practicaba xornalismo de combate. Non se pode desvencellar a Blanco Amor da experiencia da emigración nin da evolución non sempre positivo que se deu na colectividade galega presente en América do Sur. Daí a súa relación dialéctica co galeguismo e co republicanismo. Pero sempre, dentro desa dialéctica, pesaba a súa esencia de galego. Como él dicía en 1952, a miña alma é insubornablemente, implacablemente galega, pero o meu espírito honrase con esta impregnación a aprendizaxe de América. Ser galego era sinónimo para autor de vocación de cultura e universalidade, e eran firmes o seu compromiso cara as clases máis humildes e traballadoras. Outro feito que se me ignorase, non sabemos se porque un dos artífices foi o ministro de Franco, chamado Fraga, é que Eduardo Blanco Amor foi un dos autores máis censurados polo franquismo. É este un fenómeno, o da censura literaria durante o franquismo, que aínda comeza a estudarse agora, prácticamente desde 2008, da exposición da Fundación Penzol ou cos traballos do estudoso galego José Manuel da Silva. E non entante, en tanto é fundamental estudar como se aplicou a censura nos textos originais que autores galegos redixían para a súa publicación. De feito, hai que lamentar que mesmo a súa divulgación posterior á morte do ditador, pois se fixeron incluso con partes amputadas pola censura. Como dicía, vamos ler o que dicía un censor sobre a novela Xente ao Lonxe, novelita de bastante pobreza literaria, na que se nos narra os acaeceres diarios dunha aldea gallega, vistos a través dos ojos dun niño, en un estilo que pretende ser imitativo de Camilo José Cela, está basada toda a obra. La realidad es que generalmente se convierte non só en grosera, sino tamén en obscena. Aparecen distintas descripciones realmente impublicables en cualquier país. Además, tenemos que añadir blasfemias, ofensas a la moral, denegable. O propio Blanco Amor enviaba unha carta ao artista Luis Seoane, de novembro de 71, en que sospeitaba a concorrencia de outro factor para impedir a publicación da obra. Él dicía, será a máis longa novela saída do presente en lingua galega, 300 páxinas. Este é un dos grandes inconvenientes segredos que lle atopa a censura. E cita, demasiado importante, si aflojamos la mano, pronto tendremos otra Cataluña. Palabras textuais non manda máis a que lle falaron para que interveñese. Estas circunstancias son as que non se poden ignorar nun retrato que pretenda ser o máis realista posible. Nunha entrevista do 79, antes de morrer, cando se lle preguntaba cales serían as causas que o farían sair á rúa, respondeu co seguinte, polo estatuto. Se se produce algún retroceso na democratización do país, contra as centrais nucleares, polos dereitos dos marxinados e contra a lei de perigosidade que se aplicaba ás persoas homosexuais. Por tanto, por iso nós
presentamos unha emenda, que son tres en realidad, que pretende concretar a inconcreción da iniciativa na parte resolutiva do partido, da iniciativa do Partido Popular. A necesidade de editar materiais didácticos e pedagóxicos para todas as etapas do ensino público en Galicia, impulsar e apoiar a realización de materiais audiovisuais que actualicen sen censura, sen eufemismos, o que significou Blanco Amor para o sistema literario cultural galego, que relate o seu firme compromiso ideolóxico con máis febres e coa defensa dos dereitos das persoas homosexuais, e realizar os convenios necesarios para axudar ao seu proceso de internacionalización. Nada máis e moitas gracias.